Bo día, somos Darío e Noa, alumnos do CEIP Isidro Perga Pondal. Estamos aquí para falar da produción sostible e o consumo responsable. Noa, que iso que acabas de dicir da produción sostible e consumo responsable? A ver, Darío, como xa sabes, o noso planeta danos moitas cousas. Danos auga, comida, aire, pero ás veces non somos tan responsables como deberíamos e utilizamos máis do que precisamos. Mesmo ás veces tiramos as cousas que aínda serven. É certo, a veces nas casas e incluso nos recreos do cole non aproveitamos ben a comida, a roupa. Claro, por iso estamos aquí, para falar da produción sostible e o consumo responsable. Producir de forma sostible é coidar a natureza e consumir responsablemente aproveitando e non malgastando o que o noso planeta Terra nos dá. Bo día, rapaces. Mirade, antabades unha volta por aquí e estaba a escoitar a vosa interesante conversa. E de súbito surdiume unha dúbida respecto a este tema. Se comentabades iso de aproveitar ben os recursos e de non malgastar e coidar a natureza, pode ser que neste colexio xa esteamos a realizar con nosa horta? Pois claro, é certo, nela aprendemos que a natureza nos pode dar moitas cousas, pero temos que coidala. Podemos ir visitala? Por suposto. Benvidos a nosa horta. Aquí traballamos tela, todos os nos e barcos. Aprendemos a coidar a terra e vais as plantas. Como podedes observar aquí primeiro están as berzas e os ripóns. Mais adiante están as cenorias, os rabos e os chícharos. E por último están a escarola, os pementos e as cebolas. Cada un ten o seu recurso. Mirade, estas son as sementes que plantamos na escola. Utilizamos un vasiño de yogur para plantalas baixo tela. Son naturales e non se botan produtos químicos. Así, as plantas saen sás e fuertes. Tamén aprendemos que as plantas precisan sol e auga e os insectos tamén axudan. Por iso na horta do Isidro producimos dun xeito sostible. Aprendemos que a natureza nos proporciona moitas cousas, pero que é moi importante cuidala e respetala. Cando as verduras e as froitas están listas, recollémolas entre todos. Non hai nada mellor que comer o que nosotros cultivamos. É moi san para o noso corpo e para o cuidado do planeta. Na horta do Isidro producimos un xeito sostible. Agora vamos falar un pouco da compostaxe. Compost é Rui de Galicia, compostaxe. É unha maneira de aproveitar as pelas de froita ou as collas de verdura. En vez de tiralas ao lixo, podemos juntalo todo nun composteiro. Por iso cando remata o recreo imos esta zona para tirar os restos orgánicos? Así é. Eses restos transformanse en fertilizante, un abono natural que usamos na nosa horta. Maiado, o que sae da terra volve a ela. Deste xeito, reducimos o lixo e axudamos a que o solo sexa máis fértil. Intentamos aproveitar case todo. Con todo isto queremos demostrar que cuidar o planeta non é algo difícil, abonda con comezar por pequenas accións. Na nosa horta ensínanos moito máis que a plantar sementes. Axúdanos a producir de xeito sostible e a consumir de forma responsable. Aquí aprendemos a respetar, a compartir e a cuidar aquilo que a terra nos dá. Cando facemos a compostaxe entendemos que na natureza nada se perde. E se consumimos con responsabilidade vemos a importancia de facer moito con moi pouco. Cada bebé xesto conta? Regar, cuidar, reciclar, aproveitar o que temos. Porque o futuro non é algo que esperamos, é algo que construímos cada día. Se todos colaboramos, o cambio é posible. O futuro depende de nós e comeza aquí na horta do Isidro.